Falamos agora en clave social a estas horas, pois temos que reflexionar un pouquiño. Hoxe nos gustaría que o fixéramos, pero todas e todos, sobre a necesidade de doar. De doar, aquí en Culleredo damos sangue, pero o dos órganos non sei como levamos. Estes días, os compañeros de La Voz de Galicia, hai unhas xornadas, en concreto a compañera da redacción de Santiago, Elisa Álvarez, pois publicaban un interesantísimo artículo no que titulaba así, textual, a xenerosidade detrás da eutanasia. 16 galegos que se acolleron a ela salvaron 60 vidas. Pero isto é anecdótico, é dicir, é habitual ou non é habitual? Debemos progresar, por decirlo así, ou avanzar na cultura da doazón. Imos falar do tema cunha persoa que sabe moito delo, o presidente de Alcer Coruña, de Alcer Galicia, que é Rafael Rodríguez. Rafael, que tal? Moi bons días. Bos días, Fran. Feliz ano a todas as persoas e a ti mesmo que nos están escoitando, e, como sempre, un placer falar en Radio Culleredo. Alcer leva moitísimos anos, décadas, digamos, como paladíns, como, además, punta de lanza, non? Aquí en Coruña, en Galicia, a favor de difundir a cultura da doazón. E como estamos nese bagaxe os galegos, aquí a xente de Culleredo? A ver, como dicías, dende o ano 78, Alcer, a Asociación para a Loita contra as Enfermedades da RIL, ten como un dos seus objetivos promover a cultura da doazón e o trasplante. Con respecto a eses máis de 50 anos, lóxicamente cambiou moito. En primeiro lugar, porque a cultura, porque a sociedade galega avanzou, e avanza debido a todos os estamentos que participamos dela, avanza debido a que o currículum escolar, as escolas, nos institutos, no centro de formación profesional e universidade, existe a doación a trasplante. Lembremos que no ano 76 en Galicia non se fixera ainda ningún trasplante. Isto significa que debamos quedarnos de brazos cruzados? Non. Significa que estamos facendo mal? Non, todo o contrario. Lembremos que ata hai uns anos, ata aproximadamente a pandemia, unha familia de cada 5 que podían ser donantes despois de falecido o seu familiar decía que non. E agora mesmo hai moito máis dun 80%, prácticamente sería un 15% solo que din que non. Significa que, lóxicamente, moitísima xente pode seguir con vida. Pero, claro, ainda temos unha lista de espera grande. Por qué? Porque cada vez a esperanza de vida é maior, porque cada vez os tratamentos sanitarios favorecen esa vida e esa calidad de vida. Por decir números, que os números sempre son moi convincentes. A 31 de decembro de 2025 había 266 persoas agardando por un órgano en Galicia. A maioría, en concreto 203, esperando por un RIL. Lembremos, entón, que 63 persoas, 63 persoas de Galicia, quedalles menos dun ano de vida para obter ese ansiado trasplante. Lembremos tamén que cando unha persoa está enferma de RIL, temos esa sorte, tratamento sustitutorio, como é a diálise peritoneal ou a hemodiálise. Repito, 63 persoas neste momento están esperando un órgano porque lles queda un ano ou menos de vida. Claro, pero eso, cando non nos toca de preto o resto da sociedade, que sempre que pois que sumamos esforzos, sempre que hai preocupación por un tema, neste caso sanitario na sociedade, canto máis sensibilidade haxa, pois máis se mobilizan os recursos. Pero claro, se non hai esa, como a mí non me tocou, pois digamos, non que lle dé a espalda, Rafael, pero que o mellor nos esquecemos, tendemos a esquecernos porque non nos afecta. Aí está o problema, non? Sí. Que é o que sucede? E non vamos facer aquí un memorándum do que sucede. Vivimos nunha sociedade complicada. Seguramente dos lugares do mundo onde mellor se vive a pesar de todo, non? Hai que atender a cuestión veciñal, a cuestión política, laboral, familiar, fillos, fillas, avós,
lembremos que se unha persoa, eu teño un grande amigo, uns grandes amigos, Marisa Lloso, de Culleredo, Lloso traballa en Culleredo, a seu pai está moi maior, a súa nai igual, complicadísimo atendela, todos os recursos familiares os hai se teñen que solidarizar con eso, entón atendes como podes e bastante ben se fai. A doazón de órganos é unha máis, estamos bombardeados seguidos polos medios de comunicación que temos que facer 5 minutos ao día de meditación, exercicio físico, é moi complicado, Fran, moi complicado. Entón, faz como buenamente podes. As persoas que estamos afectadas, e aí vai a primeira solicitude. Se estás enfermo de RIL, se estás trasplantado de RIL, no meu caso, eu intento devolverte á sociedade, intento solamente devolverle á sociedade a grandísima sorte que teño, a posibilidade de ter un sistema sanitario público que fai que leve con vida máis de 40 anos, porque eu enfermei con 20, teño 63, teño 32 anos de trasplante de RIL. Eu, se podo, mentre teña forzas, seguirei colaborando con Alcer para devolverlle á sociedade un mínimo do que a sociedade me deu. Antón te facía contas das visitas sanitarias, análisis, estadías que fixen nos últimos 3 anos. 3 anos son 1000 días. En 1000 días eu tiven máis de 300 atencións sanitarias. É dicir, unha de cada 3 días foi atendida pola sanidade pública. Como non lle vou intentar devolver o que a sanidade me está dando? Entón, que lle pedimos a aquela xente que está enferma, aqueles familiares que están enfermos de RIL, de fígado, de outros órganos, que colaboren coas entidades. Por que motivo? Porque van recibir moitísimo máis do que van dar. E de verdade que hai moita xente que ten moitas necesidades. Cando unha persoa decide, Rafael, pues doar, non, os seus órganos, aí está a outra cuestión importante, non, en todo este debate. Cando unha persoa decide, eso é un primeiro paso, un paso importantísimo. Logo está cando a persoa falece e ese obstáculo que ás veces é a familia. É tanto agora como antes esa negativa familiar? Moito menos, moitísimo menos. Nos anos 90, unha de cada 3 familias, acercándose unha de cada 4, decían que non. Agora mesmo estamos unha de cada 5 familias, unha de cada 6 familias. Lembremos que solamente unha de cada 100 persoas que morren nun hospital é candidato a ser donante de órganos. En Galicia, en España, unha persona solamente está afinada, solo está morta, se hai morte cerebral, porque a circulación sanguínea e a respiración podense manter de xeito artificial. A morte, cando unha persona falece e a súa familia acepta a doazón de órganos depois de que o equipo coordinador de trasplantes dese centro hospitalario se estima oportuno, é certificada por 4 médicos, por 4 médicas. A partir de aí, como se evita esas negativas familiares? En primeiro lugar, con programas como este, onde a publicidade, onde a información promove esa cultura da doazón de órganos. E unha segunda cousa, como ben estabas dicindo, creo que ibas por aí, é o testamento vital. As instruccións previas. Cando unha persona quere, en vida, dicir, quero que os meus órganos sirvan para que outras persoas, como a min, como outros miles de galegos e galegas sigan con vida, dirixes ao seu centro de saúde, a traballador ou traballador social do seu centro de saúde, se se teclea en internet Testamento Vital Galicia, doar órganos, xa sabe, ou senón contactar coa Asociación Dereito a Morir Dignamente, tamén ten unha página web, descargan o formulario, cúbreno e levan ao seu traballador social do centro de saúde de referencia. A partir de aí, cando se abre, cando calqueira persoal sanitario con permiso abre a ficha desa persoa sanitaria, aparece no ángulo superior esquerdo e dereito, non me lembro agora, esa persoa ten suscrito o seu testamento vital e é donante de órganos. E eso sempre se respeta. O local, información e formación da sociedade como estamos facendo agora, Fran.
Falabas, Rafael, de ese testamento vital, que efectivamente pois é un tema sobre o que tamén hai que difundir, non? A hora de que unha persoa deixe establecido, deixe ese testamento vital, despois ten efectos xurídicos como se fora outro tipo de documento privado, é dicir, esa posibilidade de que a familia o impugne está aí ou non se pode? Como funciona técnicamente ou técnico xurídico, se me permite esa expresión? Sí, é válida e unha pregunta que sempre xurde cando imos dar algún tipo de actividade formativa nunha sección de veciños, universidade ou en calquera sitio, e que as persoas que levan a Asociación Dereito a Morir Dignamente, que fan moitísima campaña, sempre concretan, non? A posibilidade de doar os órganos é ante notario, o local ten toda a validez do mundo, hai que pagar, lógicamente, ou cobrindo este documento e entregando nunha persona pertinente como é un traballador, unha traballadora social nun centro de saúde público de momento. A partir de isto é un acto xurídicamente válido a todos os efectos, polo cal a familia é de obrigado cumprimento. Hai familias, sobre todo, non en doante de órganos, sino a nivel de eutanasia, que pleitean, sí, por motivos religiosos, por motivos que non están de acordo, non? Eso sempre é posible e ao mellor retratan a morte desa persoa, é dicir, que se cumpre a lei de eutanasia. Con respecto á doación de órganos, polo que eu coñezo, sí que non existe esa doación, ese non respeto á vontade. E ata certo punto ten unha lógica, non? Quen non quere respetar a vontade en vida dun familiar, dun pai, dunha nai, dun fillo, dun irmán? Todos intentamos cumprir esa vontade, sexa enterralo donde din, sexa botar as cinzas donde din, ou sexa a doación de órganos. Entón, xurídicamente, un acto totalmente validado. Estamos a falar dun tema como é cando remata a vida, pero que esa vida continúe con novas esperanzas noutra persoa, e iso, quizáis, é o que nos falta un pouquiño a eses sectores da sociedade nos que a doazón aínda non por rexeite, sino ao mellor por ese medo atávico. Estamos en Galicia, que é unha cultura na que a morte está moi presente, e en Galicia quizáis, decía antes Rafael que avanzaron as cousas, pero ata lograr ese avance o que ten que ter costado, non? Superar esa cultura tan fúnebre como temos, por decirlo de algún xeito. Se a ver, Galicia é un país, somos un país que temos as nosas cousas boas, regulares e que hai que mellorar, ¿no? E isto xa mellorou. O pasado venres estive no Instituto de Canido en Ferrol, como noutros moitos sitios que estamos ao longo de todo o país, xente nova, xente de 12, 13, 14 anos, ve a cultura da doazón de órganos, da doazón de sangue, como algo do máis natural, igual que o trato entre nenos, nenas, igual que o trato con persoas de diferentes culturas. A poboación inmigrante está facendo unha labor increíble a efectos de igualdade, de integración, de solidaridade. E de verdade que ir un instituto hai de todo, por suposto, é un sinal de como a sociedade cambia a mellor. Eso está clarísimo. Entón, onde existe esta cultura que ti decías casi atávica, Fran? Pois está moi claro, persoas maiores. É que ao mellor non estou morto, algo que nos din nas mesas informativas na rúa. Moi común, é que ao mellor me sí. deixan morrer. Como che van deixar morrer? Estás dicindo que o persoal sanitario comete un asasinato. Pero claro, como se sacan esas eivas morales? Con moralidade. A mellor maneira de cambiar a opinión dunha persoa é coñecendo unha persoa que vive gracias a iso. Cando sucede iso, todas as dúbidas marchan fora. Por eso necesitamos voluntariado, xente que veña a Alcer de xeito totalmente altruista a promocionar a doazón en hospitais, en asociacións de veciños, en colexios, en institutos, en entidades, en calqueira sitio. E de verdade que vai pasar moi ben, ademais de facer unha función social moi importante.
Estamos a falar hoxe en Clave Social en Radio Colleredo co presidente de Alcer Coruña e Galicia, con Rafael Rodríguez, e introducíamos o tema da doazón e de eses datos que falan de que pois en Galicia parece que medran pouco a pouco as persoas que doan e ademais as persoas que piden que se lles pratique a eutanasia e que pois deixan testado e establecido que eses órganos, cando non lles fagan falta a eles e a elas, pois se poden utilizar para salvar outras vidas, pero tamén podemos falar da doazón en vida, porque hai xente, esos casos de un familiar que o mellor pois donou un órgano para outra persoa, non, da súa familia, eses casos tamén existen. Sí. Antes falábamos de, e permíteme un piropo en público, de que cando a persona coa que estás dialogando, que é o que estamos facendo, sabe do tema, xurden as cousas solas. Citando de novo os centros escolares, os centros educativos, os nenos, as nenas sempre nos dan unha lección. Dicían, de verdade, que se eu dou unha porción de fígado, explicoumo o meu mestre, o meu profe, a miña profe de biología. O fígado, a porción inferior do fígado, se se extrae, pode ser poñer outra persoa. A persoa donante vai recuperar o seu tamaño e a función do fígado en nada, e esa persoa pode seguir con vida. Vou citar outro exemplo. Diego, 15 anos, 1997, fallo hepático producido por unha vacina que lle causou un fallo hepático. Leva vivindo dende 1997 por unha doazón de fígado, non? Riles, temos 2 riles. Eu non vou decir esa doazón de bo samaritano que ti, Fran, coa miña parella Isabel, que doe un fígado, non vou logo pedir, que hai xente que fai, pero en caso de irmás, de familiares cercanos, inclusive de amizade, aquí citaremos a Nuria e a Sole de Ferrol, moi amigas, e Sole lle dá o seu ril, o seu segundo ril a Nuria. A perspectiva de vida dun donante de órganos en vida, neste caso de Sole, é superior á media das persoas que non doan órganos. Por que motivo? Sole vaise cuidar máis. Vai estar máis controlada sanitariamente. Por qué? Porque, debido a súa doazón, ten controles periódicos. Polo cal, calidade de vida, esperanza de vida e doazón en vivo correlacionan positivamente. E non o di Rafa, que é un simple colaborador voluntario de Alza. Poden ler diferentes estudios longitudinais de hai máis de 50 anos, tanto de Estados Unidos como dos países escandinavos, inclusive algún do Estado español. Hai algún tipo de indicador negativo respecto á doazón de órganos en vida ou xa con familiar xa afinado? Ningún, Fran, ningún. Non quedan argumentos para, si podemos, e se a nosa saúde non o permite, evidentemente, doar órganos e facernos doadores ou doadoras. Decía eu, un poquinho contaba Rafael antes, o paso é sinxelo para poder avanzar e decir, vou doar, vou a dar a vida a outras persoas que o necesitan, simplemente, como decías, en caso dese testamento vital, pero para doar sangue, sin chegar ao tema do testamento, para doar órganos, quero decir, Rafael, simplemente achegarse a unha asociación ou a entidades sanitarias, preguntar, como din o outro, preguntando se chega a Roma, non? Agora, ni siquiera iso, dende que temos medios tecnolóxicos tan eficientes para moitas cousas, como é internet, con tal de que se conecten a página web de Alcer Coruña ou de Alcer Galicia, ou de Alcer Lugo, Ourense, Pontevedra, é moi facilín, non? Conectas a página web, cubres o formulario, ese formulario das permiso para enviálo á Consellería de Sanidade, que é onde deben de estar registrados todos os donantes de órganos, como é lógico. Lembremos que máis de 125.000 galegas e galegos somos posuidores do noso carné de donante. En cuestión de 2-3 meses chegache o teu carné de doante de órganos, que non ten ninguna ventaxa ni ningún inconveniente, pero unha frase que sempre
me escoitase, ser doante de sangue, ser doante de órganos é un xesto de prestixio social. Eu cando vou pagar coa tarxeta, pois cando vou a mercar a comida ou cando vou pagar uns zapatos e ensino o carné en ocasións, non? E aparece tamén a tarxeta donante de órganos en moitas ocasións, ainda me pasou antonte e ao lado da miña cara, yo tamén soy donante, Rafa. E pois sí, repito, ser doante de órganos, ser doante de sangue é un xesto de prestixio social e cada vez debería de ser máis publicitado, por así decirlo. Prestixio humano, diría eu, non? Que Sí, é o que temos, é o que deberíamos non buscar, pero é o que merecen todas as persoas que doan e que salvan vidas, que do que se trata. Rafael Rodríguez, que é presidente da Alcer Coruña, da Alcer Galicia, e como decía él así de broma ao principio, polo mismo soldo, pues ocupa eses dous cargos importantes, porque gracias a súa laboura incansable de divulgación, bueno, como boa mostra está o botón desta entrevista, pois vai promocionando esa cultura da doazón que tan necesario é e na que parece vamos avanzando aquí en Galicia. Rafael, moitísimas grazas por atender a chamada de Radio Culleredo e que, bueno, pois que siga os vos exemplos que dá Alcer e o gallá que sexamos máis cada vez a xente que doa en Galicia. Moitísimas a Radio Culleredo, moitísimas a ti, Fran, e seguro que este ano imos volver falar cando así o consideres oportuno. Grazas, Fran. Unha aperta, moi bo día. Unha aperta igualmente para ti, Fran. Hasta logo.